buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar de Ferrol, día 23 de febrero, día de Rosalía, de la que también vamos a hablar esta noche. Y para hablar tanto de la ciudad como del día de Rosalía de Castro, nos acompaña hoy el portavoz del BNG de Ferrol, Iván Rivas. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, lo primero de todo, estamos comenzando esta ronda de espacios abiertos y parece que me voy un poquito a años atrás, pero sí que me gusta ponernos un poco en situación y que me hagas un pequeño balance de cómo han sido estos años de gobierno, de los años que no hemos estado haciendo aquí espacios abiertos. ¿Cómo ves le quedan ya menos de año y medio a Ángel Mato para terminar el mandato? Ha pasado ya el Ecuador de su mandato. ¿Cómo lo ves? ¿Cómo lo está haciendo? Ben, eu creo que aquí hai dous factores son chaves, un do que todos e todas somos conscientes e é que pasamos por unhas circunstancias absolutamente excepcionais, unha pandemia mundial sanitaria transmutada xa nunha crise económica e despois as circunstancias particulares desta cidade que non son novas e ante as cales creo que durante este período o goberno local e o alcalde en concreto responderon aplicando as mesmas recetas de sempre. E a conclusión e o feito final é que nos atopamos na mesma situación de sempre. Non? Estamos paralizados, parece que desde o goberno local se quere convertir aos veciños e veciñas desta cidade nunha especie de estatuas de sal, mirando cara atrás, sempre buscando respostas que xa sabemos que non aportan ningunha solución aos grandes problemas que ten esta cidade de emprego, de urbanismo, de realidade social, e creo que vai sendo hora de que collamos outro camiño, que collamos outro rumbo, cando menos para experimentar solucións alternativas e buscar un futuro con certa dignidade nesta cidade. Non? Como auguras este 2022? Eu creo que é un ano chave para o futuro de Ferrol, porque creo que no momento actual se dan dúas circunstancias que son importantes. Non? Por unha parte, desde o punto de vista da xestión administrativa, estamos nun contexto no que as reglas de gasto, as reglas fiscais que se impuxo o Partido Popular no ano 2012 e que supuxo a austeridade económica das administracións e que en este Concello, tanto o goberno do Partido Popular como o posterior de Ferrol en Común e o do Partido Socialista aplicaron dunha maneira absolutamente restrictiva, están en suspenso e, por tanto, non temos límites de gasto para este ano 2022. Isto é moi importante, porque creo que, e outro aspecto fundamental, que creo que se o algo necesita esta cidade é que gasten diñeiro en ela. Hai tantas cousas que facer que podemos escoller en que queremos gastar ese diñeiro, pero fai falla esa vontade, a vontade política de decidir adoptar decisións para resolver moitos dos problemas que hai na cidade de Ferrol e aproveitar ese contexto. Por iso creo que este ano 2022 é un ano importante para decidir o futuro da cidade. El año pasado fue en verano cuando se aprobaron los presupuestos. El documento económico de un ayuntamiento es la base para poder llevar a poder hacer cosas. ¿Cree que este año tendremos esos presupuestos antes? Non sei se os teremos ou non. Eu que sí creo, e é o que estamos a pedir ao goberno local, é que execute os orzamentos que ten. Eran uns orzamentos cuns importes en investimentos sustanciais, superando os 18 millóns de euros, que creo que a esta cidade lle fan moitísima falta. Xa non é cuestión de entrar, como decía antes, a discutir se este investimento é mellor que aquel. As necesidades son tantas que calquer investimento para esta cidade debe ser benvido e, por tanto, a día de hoxe, o alcalde desta cidade, o goberno local, ten os medios para poder desenvolver estas obras, estes investimentos, prestar estes servizos, a xestión pública de algúns contratos, como lle propuxemos desde o Bloque Nacionalista Galego. Fágase porque redundará no ben de todos y de todas. Lo que sí que sabemos, se ha dado a conocer recientemente, es la ejecución presupuestaria del cuarto trimestre del 2021. ¿Qué balance hace de estos datos?
pois creo que é obvio que é un balance negativo. Esta maneira de contraer o gasto público, de non gastar o diñeiro que se ten, é unha dinámica que levamos padecendo na cidade de Ferrol desde hai moitos anos. Desde que se impuxo a Lei de Estabilidade, esa da que falaba antes, que establecía uns criterios de restricción de gasto co obxeto de adelgazar as administracións públicas, ir na vía da privatización e externalización de servizos, contraer o gasto público, que non se fixeran investimentos, en resumo, aforrar diñeiro público para poder desenvolver o rescate financiero, eso que se acometeu no ano 2012, se veu complementado cunha práctica por parte dos gobernos que teñen pasado por esta cidade que o que facían era facelo todavía máis agresivo. E tiñamos restriccións de gasto que se complementaban ou que ao mesmo tempo os gobernos e os alcaldes que teñen pasado por esta cidade, desde o Partido Popular, pasando por Rosarón Común e a día de hoxe o Partido Socialista, decidían que o pouco que tiñan non o gastaban. E a situación que temos é unha cidade que en moitos aspectos creo que chama a atención polo alto nivel de deterioro que ten. Creo que vai sendo hora de que corrixamos esta dinámica. Si hacemos una mirada a la ciudad, ¿cómo ves a Ferrol tras esta pandemia? Bueno, vexo a Ferrol con moitísimas potencialidades, con moitísimas posibilidades de ter un futuro digno. Vexo a Ferrol cunha capacidade de poder crear espazos públicos, zonas verdes, como o proxecto que estamos a propoñer para o Sánchez Aguilera, como os ámbitos que hai nas zonas rurais desta cidade, con unha capacidade para poder decidir que temos un futuro con moitos medios para que sexa un futuro digno. Creo que o que falta a día de hoxe é vontade de mirar cara adiante. Deixar de pensar que a solución está no que se ten feito no pasado, no convenio con o Ministerio de Defensa, de seguir pagándolle a Emafesa uns costes que son absolutamente inaceptables, de seguir pensando que hai que sacar o contrato do lixo, debates que levamos anos e anos dando nesta cidade sin que haxa unha perspectiva de futuro. Creo, desde o Bloque Nacionalista Galego, pensamos que vai sendo hora de que adoptemos outro camiño e de que pensemos que, quizáis, o camiño non debe ser seguir desenvolvendo un convenio con Defensa que se evidencia que non se vai a materializar, porque ninguén ten interés en facelo. Se quedará, o camiño é asumir que eses espazos, como o do Sánchez Aguilera, podemos desenvolvelos por nós mesmos, que era aí un gran espazo verde. O camiño se cadra pasa porque un contrato como o do lixo, que leva desde o ano 2014 sin desenvolverse, quizáis a alternativa sexa asumir a xestión dese servizo por parte do Concello de Ferrol, creando emprego, mellorando o servizo e resolvendo este problema de maneira definitiva. En otros gobiernos también se había pensado llevar a cabo esta situación, pero al final no se lleva. Bueno, eu non sei se noutros gobernos se pensou en facelo, e o que sei é que en outros gobernos as decisións que se tomaron nunca foron no camiño de facer estes, ou de acadar estes obxectivos, máis ben no senso contrario. Poñía antes o exemplo da execución orzamentaria. Bueno, creo que o que se está a ver ao longo destes anos non é novo, vímolo en gobernos anteriores, e vímolo non só no goberno anterior, sino, como digo, desde aí xa seguramente unha década. Seguimos hablando de presupuestos. Comentaba anteriormente, el año pasado conseguía poderlo sacar el Partido Socialista con el apoyo difícil de Ferrol en Común y con el del BNG. Esos acuerdos que llevaron a cabo el Partido Socialista y el BNG para llevar a cabo esos presupuestos, a día de hoy se han cumplido? Pois non. E iso que lle estamos a pedir ao Partido Socialista. Cumpra vostedes os acordos, os que chegou non co Bloque Nacionalista Galego, sino cos veciños e veciñas desta cidade. E faga-o polo ben dos veciños e veciñas desta cidade. Temos os medios, é dicir, ten o orzamento municipal, ten os recursos económicos consignados en ese orzamento municipal, ten os proxectos aos cales se queren destinar ese diñeiro, o único que falta é a vontade para facelo. Non sigamos na dinámica de decir unha cousa, de poñer no papel unha cousa que despois non se executa. E para nós é fundamental
que o goberno asuma os seus compromisos. Que E lle excusas estamos a pon el pedir gobierno? permanentemente. O goberno, a verdade é que non dá moitas explicacións de nada, dá tan poucas explicacións que incluso está a dilatar os debates plenarios, impedindo que as iniciativas que está a levar o Bloque Nacionalista Galego poidan, cando menos, ter un debate para saber en que punto estamos para poder levar a cabo moitos dos proxectos que estamos a propoñer. Un deles, e poño como exemplo polo retraso que levamos no seu debate, que é a recuperación do campo de fútbol de San Xoán, a día de hoxe pertencente ao Sareb, e que a día de hoxe forma parte de maneira mayoritaria dunha administración pública como o Estado, pois parece obvio que un concello como de Ferrol, no momento en que o Sareb ten unha participación mayoritariamente pública, lle pida a esa administración estatal que o entregue, porque é unha demanda de moitísimos anos dos veciños e veciñas de San Xoán. Bueno, levamos, penso que 4 meses agardando por o debate desta moción. Por tanto, o goberno é que nin escoita. Creo que vai sendo hora de que empece a escoller un camiño diferente y que al menos nos escoiten, ¿no? Queda año y 3 meses, me da que si ya no lo ha hecho va a ser un poco difícil. Otro de los temas de los que no se pudieron debatir y que hoy, 23 de febrero, día de Rosalía de Castro, pedían que se llevaran a cabo algunas actividades para conmemorar esta fecha y finalmente el BNG ha decidido celebrarlo por vosotros mismos. Fixémolo despois de ter presentado unha moción ao goberno local para que puidera ter, cando menos, un esquema de cales son as iniciativas que se poderían desenvolver. Presentamos esa moción porque víamos que por parte do goberno local non se tomaba ninguna iniciativa para celebrar este día e, ao final, producto de que non podemos debatir esa moción, pese a tela presentado xa o mes pasado, pois decidimos desenvolvernos un acto conmemorativo nese espazo da Praza de Rosalía de Castro, fundamentalmente porque creo que é moi importante que recoñezamos aos nosos referentes culturais, científicos, deportivos, aos nosos referentes que son os que nos orientan de cara ao futuro. Referentes, ademais, que están fondamente imbricados na súa sociedade, neste caso, unha Rosalía que tiña unha relación íntima coa sociedade galega do seu momento e que nos vale non só para saber cal era a perspectiva que tiñamos do pasado, sino para orientarnos cara ao futuro. Dificilmente vamos a poder defender os intereses dunha cidade, neste caso como a de Ferrol, se non estamos plenamente orgullosos e orgullosas do que somos e do que fomos. E con ese obxecto, creo que é fundamental que recoñezamos a todas estas figuras, esquecelas, obvialas, ou pasar por elas como se non tiveran trascendencia, implica unha actitude cando menos acomplexada e que vai ser imposible que con esa actitude poidamos enfrontar o futuro. Rosalía non é máis que un exemplo. Carballo Calero creo que é outra evidencia do trato que se lle está a dar nesta cidade aos nosos referentes. Volvemos al tema de los acuerdos de los presupuestos porque me gustaría preguntarte por la rehabilitación del mercado de Recimil. A rehabilitación do mercado de Recimil foi unha das propostas que por parte do Bloque Nacionalista Galego lle exiximos ao goberno local que incorporase a eses orzamentos municipais. Fixémolo porque pensamos que o barrio de Recimil é un barrio central no desenvolvemento futuro da cidade. Conseguimos no ano 2019 que o superávit do ano 2018, que eran máis de 2 millóns de euros, se destinase a rehabilitación dos edificios de vivendas que existían naquel barrio. Faltanos dous aspectos importantes para seguir avanzando na recuperación deste barrio. O primeiro é dotalo de equipamentos, de servizos dotacionais, e o mercado é un elemento referencial. O outro pasa por desenvolver unha política de reinserción, de recuperación dese barrio desde o punto de vista social, buscando a súa mistura e integración no contexto urbano desta cidade. O mercado de Recimil, como proxecto,
é unha demanda que desde o Bloque Nacionalista Galego vamos a exixir que se cumpla ao longo deste ano a este goberno local. A día de hoxe, o único que sabemos é que se teñen posto unha especie de lonas para cubrir uns postos que están nun estado altamente deteriorado, pero o que sí temos claro é que desde o Bloque Nacionalista Galego non imos cesar no noso empeño para que se acometa esa rehabilitación, porque xa digo, temos o diñeiro, temos a demanda das persoas, tanto operadores e operadoras do mercado como dos veciños e das veciñas, e, por tanto, o único que falta é a vontade política para poder executalo. E eu creo que teremos que ver máis cedo que tarde ese mercado nun proceso de recuperación xa efectiva. Este no es el único tema que vais a tener que luchar bastante, porque Ferrol quiere tren es el nombre de la campaña que habéis puesto en marcha en la agrupación para mejorar las infraestructuras con las que contamos, qué es lo que pedís y cómo ves cómo se encuentra Ferrol en materia de transportes. Bueno, no Bloque Nacionalista Galego estamos acostumados a loitar para poder avanzar nalgunhas das grandes necesidades que ten esta cidade, e grazas a esa loita temos conseguido cousas en moitos aspectos e en moitas circunstancias altamente desfavorables. Unha desas circunstancias altamente desfavorables é a situación da infraestructura ferroviaria na cidade de Ferrol. Eu penso que a actitude que se mantén por parte das administracións responsables do estado de deterioro e abandono desas infraestructuras é inaceptable. Vemos como a administración estatal se exime de toda a responsabilidade, e non só agora. Levamos décadas de abandono desas infraestructuras ferroviarias. Vemos a Xunta de Galiza e a un presidente da Xunta de Galiza que o ano pasado se reúne co ministro de Transportes e chega á conclusión de que o trazado Ferrol-Coruña se incorporará á agenda, despois de décadas de reivindicacións da mellora desa infraestructura. E vemos como alcalde desta cidade, diante das reivindicacións que facemos por parte do Bloque Nacionalista Galego, o que nos di é que vai desenvolver un estudio do estudio que xa existe e que supón, ademais, uns importes que creo que todos e todas somos conscientes que non se van a executar. O alcalde valora en 700 millóns de euros, o Ministerio en máis de 1000 millóns de euros, e isto contrasta con outra realidade, e é que no ano 2007-2008 existía un estudo informativo para facer unha inversión en esta liña Ferrol-Coruña que reduciría os tempos de viaxe a menos dunha hora, que permitiría a combinación do tráfico de mercadorías e de viaxeiros e de viaxeiras e que non superaba os 30 millóns de euros. Tiñamos ese estudo informativo, pasou polo Concello de Ferrol e quedou guardado nun caixón. Por tanto, o que hai que facer sabémolo. Creo que basta xa de cortinas de fume, de seguir facendo demagoxia respecto de que o que hai que facer e asumamos os compromisos que temos cos veciños e veciñas desta cidade e con esta comarca. Acometamos eses investimentos, reduzcamos os tempos de viaxe de Ferrol a Coruña e incrementemos as frecuencias. E, sobre todo, porque hai outra realidade que estamos a vivir a día de hoxe, e é que agora o deterioro do transporte por infraestructuras ferroviarias se suma o deterioro do transporte por estrada. E, por tanto, esta cidade está, a día de hoxe, illada do resto do país. Ben, creo que esta é unha loita de todos e de todas os veciños desta cidade que creo que seremos capaces de levar adiante. Hace poco la ministra de Transportes, Raquel Sánchez, venía a la ciudad y le preguntábamos los medios y contestaba que era consciente de las deficiencias que teníamos. Son positivos, optimistas, mejor dicho, a que, oye, a lo mejor diciéndoselo directamente y diciéndole sí, sabemos lo que hay, haya intenciones de ayudar más a que esto mejore. Bueno, non sei se é moi consciente ou non, é o que sei que o día en que tivo esa visita a esta cidade perdeu a oportunidade de ter un encontro con organizacións políticas como o Bloque Nacionalista Galego que íbamos a expoñer estas propostas. Estivemos ali, estuvisteis, cando eso sí. ela pasou por ali, pasaron de largo, creo que nin... Hombre, era un pouco difícil, si va con tanta gente pasarse aí a preguntar
explicar, a ver, cuéntame. Posiblemente. Non creo que sea tampouco unha cuestión de responsabilidade directa do propio Ministerio o feito de ter esa reunión. Sí. Creo que en calquera caso, o que me resulta un pouco contradictorio é que sendo ou sabendo o goberno local que vai a vir esa persoa responsable de tomar estas decisións, non se concerte unha reunión co resto de grupos municipais e despois, un mes despois, se faga unha viaxe a Madrid, medio a hurtadillas, para non se sabe exactamente que, e na cal se chega á conclusión de que hai que facer un estudio do estudio. Eu non sei se son conscientes ou non. Agora, se despois de máis de 20 anos non son conscientes do problema que ten esta cidade no seu transporte a través das infraestructuras ferroviarias, o mellor é que deixen as súas responsabilidades, porque este é un problema grave e non podemos seguir facendo demagoxia con isto. Por otro lado, este jueves hay pleno de final de mes, donde habéis presentado una moción en la que comentabas anteriormente, pedíais la recalificación de los usos del Sánchez Aguilera como zonas verdes y de equipamentos comunitarios públicos. ¿Cuál es el objetivo que se quiere hacer? Ben, o objetivo eu creo que é moi sinxelo, non? Todas as veciñas desta cidade creo que son conscientes de que se hai un espazo que é fundamental para esta cidade é o espazo do Sánchez Aguilera. O problema é que levamos máis de 20 anos sin darlle unha solución a este espazo da cidade. Se vinculou a un convenio co Ministerio de Defensa que non se executa e se desenvolveu en base a uns criterios a través dun plan especial que a día de hoxe está obsoleto. Está a propoñer a construción de máis de 460 vivendas, un centro comercial e creo que nada ten que ver coas necesidades que temos a día de hoxe. O que estamos a propoñer é, primeiro, que se desvincule a recuperación dese espazo do convenio con Defensa e, segundo, que orientemos a súa reurbanización cara ás nosas necesidades actuais. E as nosas necesidades actuais é de zonas verdes, de espazos libres, e en calquera caso incorporando algún equipamento que complemente ese espacio central da cidade. Con este obxectivo levamos esta moción ao pleno e o que lle pedimos ao resto de grupos municipais é de que cambien a perspectiva que teñen ao respecto dun espazo central desta cidade, que si algo temos claro é que despois de todos estes anos a solución que se lle deu non se efectiviza e, por tanto, vai sendo hora de que busquemos outras alternativas e esta é a que estamos a propoñer por parte do Bloque Nacionalista Galego. Otro de los temas, asuntos que estáis luchando es que hace poquito reunisteis y concentrasteis con las diferentes asociaciones de vecinos para abordar las restricciones existentes en el acceso a los servicios municipales. Ya es momento de que empiece a agilizarse. ¿Qué es lo que pedís? Ben, eu creo que esta é outra das demandas que os veciños e veciñas desta cidade están a facer de maneira reiterada. É inviable moitas veces poder facer un simple trámite na administración local. Os teléfonos que hai de atención ao veciño ou á veciña moitas veces están colapsados e o único trámite que podes desenvolver indo de maneira presencial ao Concello de Ferrol pasa por acceder ao rexistro municipal. Creo que a día de hoxe, coas restriccións cada vez con menos restriccións para desenvolver calquer tipo de actividade, ao mesmo tempo que o Concello de Ferrol e o Goberno local desenvolve actos públicos, espectáculos culturais e deportivos, creo que non ten sentido ningún que un edificio que é propiedade dos veciños e das veciñas e que debería ser de acceso directo a eles non permita que poidamos acceder libremente. Ademais, se algo temos aprendido ao longo de todo este tempo é que a xente se comporta de maneira responsable e, por tanto, sabendo que os veciños e veciñas de Ferrol se van a comportar de maneira responsable, que non existen as restriccións que houve en tempos pasados, aí estes meses atrás, e que é unha demanda para poder facer calquer trámite sinxelo no Concello de Ferrol, vai sendo hora de que se levanten estas restriccións, non?
¿Ha habido algún movimiento por parte del Ayuntamiento con respecto a estos movimientos? ¿La concentración se le ve con las opciones, con la posibilidad de que de verdad pues quite estas restricciones? Ben, como decía antes, estamos diante dun goberno local que nos dá moitas veces a calada por resposta. Esta é unha cuestión que lle temos proposto ao goberno xa hai bastante tempo. Sí. Vendo que non se adoptaba ningunha decisión ao respecto, fomos falar coas asociacións de veciños e veciñas desta cidade que moi amablemente acudiron a cita e explicitaron que é certo, que non podemos continuar así. A día de hoxe seguimos sen resposta. Obviamente, se o goberno segue sen dar unha resposta a estes requerimentos, teremos que adoptar outras decisións e teremos que intentar que aquelas decisións que ten que tomar as tome por presión social, pero non parece que sexa a mellor opción nin o máis lógico. Cambiamos de asunto radicalmente. Quiero preguntarte qué te parece la creación de esa nueva delegación de la Xunta aquí en Ferrol y de su delegada Martina Neiros. ¿Crees que esto va a ser positivo para la ciudad? Pois creo que non é máis que unha especie de ente sin responsabilidade de ningún tipo respecto dos grandes problemas que ten esta cidade. A realidade é que o ano pasado, polo mes de marzo, o presidente da Xunta, o señor Feijóo, se presentou en Ferrol para anunciar un pacto de Estado por Ferrol que na práctica se traduciu no desmantelamento de centros de saúde como de Ferrolvello, no peche de centros de ensino como a ensinanza para adultos e adultas no Concepción Arenal ou o deterioro do transporte público. Ademais de iso, o único que nos aportou a Xunta de Galiza ao longo de todo este tempo é a creación dunha delegación territorial. A delegación territorial non é máis que un ente xestor. Non ten orzamento propio, non ten capacidade de tomar decisións por si mesma e o único que pretende desenvolver é unha labor de coordinación coas outras consellerías. Por tanto, unha nova entidade en esta cidade, pero que non está a aportar ningunha solución, pois non creo que sexa a mellor opción. E un ente xestor, cando non ten nada que xestionar, non sei cal é o obxecto dese ente xestor. Por tanto, nós o que lle pedimos á Xunta de Galiza é que asuma os compromisos que ten adquirido cos veciños e veciñas de Ferrol e que, cando menos, aquelas demandas máis inmediatas, como é a reapertura do Centro de Saúde de Ferrolvello, a mellora do transporte público por estrada, ou a apertura da ensinanza para adultos e adultas no Concepción Arenal, que, cando menos, que non empeore a situación que teñamos antes e que estas decisións as tome de maneira inmediata. No canto diso, crea unha delegación territorial. Tenemos que ir viendo a ver si consigue dinero, que es lo que nos comentaba Martina Neiros, que su trabajo era conseguir de ahí dinero para poder llevar a cabo proyectos aquí en Ferrolterra. Bueno, eu en calquera caso diría a señora Neiros que o diñeiro está na Xunta de Galiza e ela está en representación da Xunta de Galiza. Se non o consigue é porque a súa organización política, o Partido Popular, non o quere consignar nos orzamentos da Xunta nin en proxectos específicos que permitan o desenvolvemento da cidade. Tendremos que ir viendo a ver qué es lo que sucede. Iván Rivas, portavoz del BNG en Ferrol, muchas gracias por venir esta noche. Gracias a vos por convidarme. Y muchísimas gracias también a todos ustedes. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales o en el canal A la Carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.